Acompañada polo alcalde Francisco Calo e a directora territorial da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, Begoña Freire, a delegada da Xunta Belén do Campo visitou esta mañá as obras de reposición do firme na estrada autonómica C196, que atravesa os concellos de Outes e Noia. A actuación, cun orzamento de preto dos 400.000 euros, comprende un tramo de aproximadamente 4,5 km de lonxitude. A obra, que responde a unha bella demanda da veciñanza da zona, permitirá mellorar de maneira significativa o estado do firme, que se atopaba en mal estado, e garantir tamén unha circulación máis cómoda e segura para os usuarios. Trasladóuselle á Consellería a importancia deste vial para os veciños e veciñas, tanto o Concello de Outes como en especial para estas parroquias de Candamas de San Xián de Tarás. É unha vía principal de comunicación, é unha das principales arterias que comunica estas parroquias, co núcleo da Serra de Outes e máis, coas carreteras principais que temos no Concello. Entonces, era unha cuestión xa de seguridade viaria, o estado do pavimento, e, como xa digo, unha vez se trasladou á Xunta de Galicia, fixáronse as pertinentes análisis de as supervisións de como estaba o estado do firme, e, por suerte, atendeusenos esta petición de forma rápida, entendeuse a necesidade que había para levar a cabo estas obras. Dende a Xunta destacaron a importancia desta actuación, que contribuirá a mellorar a mobilidade diaria dos veciños deste municipio. Segundo Belén do Campo, a actuación inclúese nun plan máis ambicioso da Xunta, que prepara dentro dos orzamentos para 2026 un orzamento de 71,6 millóns de euros para melloras de estradas. Esta actuación o que nos leva é a volver a incidir na importancia que dende a Xunta de Galicia se fai ao que a seguridade viaria, o estado correcto das nosas estradas autonómicas e, polo tanto, importante tamén o compromiso da Xunta de Galicia, non só de palabras, sino en investimentos. A prova de iso é que o ano que ven, no ano 2026, os orzamentos da Xunta de Galicia para condicionamento de estradas autonómicas vai a chegar a máis de 71,6 millóns de euros. E desos 71,6 millóns de euros, 27 millóns van a estar dedicados á conservación e actuacións deste tipo.